Están aí as babas, as chibusas do mar. Xa están aí, xa chegou Samaín, o mago dois aquí. Samaín, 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 a cortar, a criar, a casa que se adornar. Era unha vez unha nena moi larpeira que se chamaba Carmela. Un día antes do entroido, a mestra dixo na clase: Cando rematedes a tarefa, invítoos a chulas. Pero Carmela non quería traballar e pediu permiso para ir ao baño. Como tiña sono porque se deitara moi tarde, ficou dormida e cando volveu á clase xa non estaba a mestra, nin os pícaros, e das chulas quedaban só unhas migalliñas espalladas polo chan, e Carmela, que era moi larpeira, marchou chorando para a casa. Así que chegou, díxolle a nai que fora a única que non comera dulces na escola. Non teñas pena, Carmela. Vouche preparar unhas chulas que vas chupar os dedos. Pero a nai lembrou que non tiña onde fritilas e díxolle asiña: Vai onde tío Lobo e dille que te preste unha tixola. E a nena, que era moi larpeira, foi ata a casa de tío Lobo e chamou á porta. Tío Lobo! Quen é? Son Carmela. Dime, nai, que me prestes unha tixola para facer chulas. Agarda, que estou a vestir a camisa. Tío Lobo! Dime, nai, que me prestes unha tixola. Agarda, que estou a vestir os calzóns. Tío Lobo! Dime, nai, que me prestes... Agarda, que estou a vestir os pantalóns. Tío Lobo! Dime, nai... Agarda, que estou a vestir o chapeu. Por fin tío Lobo abriu a porta e deulle a tixola a Carmela, pero avisouna: Dille a túa nai que a cambio hasme traer unha dúcia de chulas, unha bola de pan de millo e unha botella de viño. E a nena volveu toda contenta a casa. A nai fixo unha chea de chulas e apertou unha dúcia para tío Lobo. A tardiña díxolle a Carmela: Lévalle a tío Lobo as chulas, o pan de millo e máis o viño. En canto saiu pola porta, Carmela, que era moi larpeira, non resistiu á tentación e comeu unha chula mentres ia pensando: Tío Lobo non vai notar que falta unha. E tan ben lle soubo aquela chula que axiña comeu outra e outra e outra, ata que non ficou ningunha. Pero Carmela aínda tiña un buraquiño no bandullo e tamén comeu o pan. E, como tiña tanta sede, bebeu todo o viño. Nestas, decatouse de que deixara sen merenda a tío Lobo. Entroulle un medo terrible. Entón Carmela púxose a matinar. E matinou ata que atopou unha solución. Colleu bosta de burro e fixo 12 boliñas. Logo encheu a botella con auga sucia e, finalmente, colleu unha presada de cemento dunha obra e meteuna no papel do pan e, cando chegou á casa de tío Lobo, a Carmela tremíanlle as pernas co medo. Tío Lobo! Quen é? Son eu, Carmela. Traíoche tixola, unha dúcia de chulas, unha botella de viño e un anaco de pan de millo. Agarda, que estou a vestir a camisa. Tío Lobo! Traíoche tixola, unha dúcia de chulas. Agarda, que estou a vestir os calzóns. Tío Lobo! Traíoche tixola. Agarda, que estou a vestir os pantalóns. Tío Lobo! Traíoche... Agarda, que estou a vestir o chapeu. Por fin tío Lobo abriu a porta e Carmela botoulle enriba o bulto
que levaba mentras dicía: Aquí tes, tío Lobo, todo o que me pediches. E marcho axiña, que teño moita presa, porque sácanse noite pechan. Agardo un chisco, quero probar as chulas para que lle digas a túa nai os saborosos que están. Entón tío Lobo abriu o emburullo, probou a primeira bola, saboreou e berrou: Carmela, isto sabe a merda de burro, dame o viño. Tío Lobo bebeu sen respirar e ao momento berrou. Carmela, isto sabe a mexo de can, dame o pan. Tío Lobo mordeu con todas as súas forzas e con tan mala sorte que rompeu toda a dentadura. Entón, cheo de carraxe, tío Lobo berrou. Carmela, vaite de aí, pero lembra que esta noite voute papá. Carmela volveu á casa tremendo e díxolle a nai choromicando: Mamá, esta noite vai vir tío Lobo e vaime papar. A nai entonces pechou as ventás, atrancou as portas e cubriu todos os buratos da casa para que tío Lobo non pudise entrar, pero esqueceu de tapar a chimenea. Así que chegou a noite, Carmela meteuse na cama debaixo de 7 cobertores e agardou. Dalí a pouco, fora da casa, tronou unha voz: Carmela, son tío Lobo, voute papá. Oíronse ruidos no teito e a voz que decía: Carmela, xa estou no tellado, que voute papá. Oíronse ruidos na chimenea e a voz que decía: Carmela, xa estou na cociña, que voute papá. Oíronse pasos no corredor e a voz que decía: Carmela, xa estou chegando, e voute papá. Oíronse ruidos no cuarto de Carmela e a voz que decía: Carmela, xa estou aquí, e voute. E zas, papou. E así come tío Lobo todas as nenas e nenos larpeiros e mentireiros.